O Centro de Día de Agadea en Ribeira presta na actualidade asistencia a unha treintena de usuarios. Ali os pacientes afectados de Alzheimer realizan actividades de estimulación cognitiva para retrasar o avance da doenza. O director xeral de Maiores e Discapacidade tivo ocasión de coñecer as instalacións e compartir algunhas das actividades cos usuarios. Ildefonso de la Campa destacou o gran labor que realiza Agadea tanto cos enfermos como coas familias ou poñer en marcha estes recursos que favorecen a conciliación. A nosa é unha comunidade envellecida porque os galegos apostamos tamén por unha mellora da nosa saúde pública e indudablemente por un alongamento da esperanza de vida dos nosos cidadáns, e unha das consecuencias que ten indudablemente tamén é a necesidade de atender as persoas en dependencia, cousa que Agadea, igual que o resto de entidades en Galicia que traballan con enfermos de Alzheimer, fan sobradamente, e ademais de visitar instalacións tamén escoitaré as demandas e as necesidades desta asociación como das outras que visito, tamén para ver de que forma a administración pública pode pôr medios para que podan atender millor e máis aos enfermos de Alzheimer. Pola súa banda, a presidenta da asociación aproveitou a visita para plantexar algunhas das necesidades do centro de día, así como para dar a coñecer as numerosas accións que desenvolve Agadea, especialmente no ámbito da prevención. E vamos a aproveitar para explicarlle todas as necesidades que temos agora aquí no centro, pero tamén lle vamos a explicar que agora a Agadea aquí en Ribeira, aquí no Barbanza, o centro é a parte final, pero non só antes do centro temos unha labor, eu creo que multiplicada incluso por 3 ou por 4, non? Iso é o traballo da prevención, que é no que últimamente a Agadea se está dedicando, e por eso vamos a centrarnos aquí nas deficiencias e nos problemas que temos para poder solventalos, pero tamén hai que informar de toda a labor que agora se está levando a cabo aquí.